días a todos e a todas. O 22 de outubro, en Santiago de Compostela acollerá a terceira etapa da novena marcha ciclista unificada especial Olympus Galicia para persoas con discapacidade intelectual. Será un percorrido de 21,2 km polo centro da capital de Galicia. Un evento que se completará con outras 3 probas en Baños de Molgas e o 30 de setembro en Guitiriz. Creo que remata en Vilagarcía de Arousa. Nesta roda de prensa está presente a diputada provincial Mira Castro, tamén conselleira de Deportes, e Javier García, xerente de Entidade de Aspas. Acompáñanos tamén a deportista María José Botano. Bos días a todos. Cedo a palabra á diputada provincial Mira Castro. Moitas gracias, Esther. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Primeiramente, disculpar a asistencia que por motivos da axenda o presidente da Diputación non pode estar aquí. Moitas grazas, como non podería ser de outro xeito, a Especial Olympics por convidar a Diputación a participar hoxe na presentación desta novena edición deste encontro na que, como decía a miña compañeira Esther, van a participar un total de 90 ciclistas. Un evento que se proxecta como referente da inclusión no ámbito deportivo e que, dende logo, reflicte esa diversidade e esa pluralidade da nosa sociedade. Un dos obxectivos que se marca Especial Olympics con esta proba, igual que con moitas actividades das que fai, é derrubar muros. Desde a Deputación da Coruña compartimos a mesma filosofía, creemos que hai que impulsar, que hai que visibilizar, e, dende logo, tirar abaixo os estereotipos e facilitar a inclusión de todas as persoas nos diferentes ámbitos da vida. E tamén para nós unha prioridade na procura dunha sociedade máis xusta e máis igualitaria. Na Deputación creemos no potencial de todos e cada un dos nosos e das nosas deportistas. Pois xa acompáñanos aquí nesta mesa unha delas, María José. Benvida, María José. Por iso, desde a nosa posición como Administración Provincial, queremos apoialos no extraordinario traballo que realizan a diario e impulsalos cara novos éxitos que sitúen a nosa provincia na vanguarda do deporte. Dentro da nosa aposta por esta promoción e difusión do deporte coruñés, cada ano, dende a Diputación, se becan a 45 deportistas unhas bolsas coas que non só queremos premiar o seu esforzo e o seu traballo e a súa excelencia, senón tamén colaborar con estes deportistas para que poidan desenvolver todo o seu potencial e, dende logo, ter acceso a unha boa preparación para competir ao máis alto nivel. Nestas subvencións inclúense, por suposto, o deporte inclusivo e adaptado, cuns programas que favorecen o seu desenvolvemento. Entre os nosos bolseiros de deporte adaptado, queremos destacar que se atopan grandes talentos como o piragüista Adrián Mosquera Rial ou o nadador Jacobo Garrido Brun, que presentaron a provincia nestes últimos Xogos Paralímpicos de Toquio. Vou rematar xa, pero non sin antes expresar un fondo agradecemento, como empecé esta intervención, un fondo de agradecemento especial ao Olympus Galicia pola importante labor que levan desenvolvido e que desempeñan non só da nosa provincia, senón en toda a comunidade autónoma. Eles queren mellorar a calidade de vida de persoas con discapacidade intelectual e da súa inclusión a través do deporte. Entonces, nos desde a Deputación Provincial esperamos, agardamos que seguir colaborando con vos moitos anos. Moitas grazas de novo e parabéns por todas estas actividades que desenvolvedes e promocionades. E sin máis, doulle a palabra. Sí, a María José. María José, dinos algo. Sí, sí. Unas palabras, dinos algo. Es la primera vez que, la segunda que participo. Hice una etapa en Santiago, ahora voy a hacer las 3 etapas, la primera vez que
que vai y lo voy a intentar y conocer a más gente. Muy bien, muchas gracias. Seguramente que dices que lo vas a intentar y estoy segura que lo harás francamente bien, ¿eh? Nos sorprenderás. Sí. ¿A que sí? Sí. Alguno que empieza a temblar porque va a participar María José, ¿eh? Bueno, y xa para pechar esta pequeniña roda de prensa, doy a palabra a Eladio, alma mater e artífice de todas estas cousas, verdad? Bueno, bons días a todos e a todos. En principio, teño que decir que iniciamos de novo esta etapa de actividade deportiva despois de ano e pico parados, pero que afortunadamente vemos que hai unha luz aberta para que os nosos fillos, as nosas persoas con discapacidade podan reactivar a vida con normalidade e volver a aquela normalidade que tanto disfrutar. Quero agradecerlle ao Concello unha vez máis esta colaboración, esta aportación que está facendo o proxecto especial Olimpis ano tras ano e actividade tras actividade. O Concello de Santiago foi sempre un referente para Especial Olimpis. Aquí nace o Especial Olimpis, sempre recordo, nas piscinas de Santa Isabel. Foi a primeira actividade que se fixo a nivel de Galicia en Especial Olimpis. E tamén, como non, a Diputación. A Diputación tamén foi outra, desde o primeiro momento, nos ven apoiando neste proxecto. E a aportación e a colaboración que tamén quero resaltar e quero pedir que o ano que ven temos un evento moi importante no mundo da discapacidade, que é a peregrinación do mundo da discapacidade a nivel nacional, que chegará despois de 6 días ou 7 camiñando por os distintos camiños de Galicia, chegará a Santiago hasta a plaza da Quintana, algo que tamén o Concello xa levamos, non sei se son 3 e 4 xacobeos facendo esta actividade, e sempre co apoio e a colaboración do Concello e a Diputación de Coruña. E tamén como alma mater que decía Emila, esta Asociación Aspas, que está representada por a deportista, por María José e por Javier, que está aquí, porque por espacio non pode estar na mesa, pero que foi sempre tamén unha das colaboracións importantes que temos na cidade, na provincia de Santiago, na provincia de Coruña. Esta volta ciclista significa volver un pouco á normalidade. O ano pasado fíxose, pero dunha forma moi pouco participativa, porque prácticamente había que ir individualizado, un a un. Este ano xa abrimos a grupos por asociacións, van burbujas por asociacións, porque ainda non podemos abrir, pero xa é máis competitiva, por decirlo de maneira, que nós non entramos no deporte competitivo, pero eles compiten, e, bueno, pues dá a posibilidade de que haxa máis interrelación xa entre os propios deportistas. Unha volta ciclista que somos a única comunidade autónoma que a facemos. Non hai máis ciclismo en España para persoas con discapacidade intelectual que a que fai Especial Olimpis en Galicia. Foi unha aposta que se fixo fai 4 ou 5 anos, que desde as administracións, desde a propia Xunta de Galicia e tamén desde as diputacións, pois apostaron por facer esta iniciativa. Non é fácil, porque é unha... ir en bicicleta, todos temos riesgo, pero as persoas con discapacidade intelectual, sobre todo aqueles niveles máis altos, que teñen máis riesgo, porque non dominan tan ben o manexo da bicicleta, e que tiñamos todos medo. Todos tiñamos muchísimo medo. Moito. Eu primeiro. E só se nos ocorriu, pois, para matar o medo, facela por a Ribeira Sacra. Só se nos ocorriu eso. Pero tamén nos dan sorpresas. Salimos do ADE, na man de Sober,
e hasta subir ao alto de Cadeiras, e todo subindo, e bueno, aí vamos a quedar, van quedar todos, bueno, o coche escopa vai non vai chegar, non? Cal foi a nosa sorpresa que case chega ao alto de Cadeiras antes que a nós, o mirador de Cadeiras antes que a nós. Todos quedamos un pouco sorprendidos, porque claro, o tramo difícil era eso, desde Cadeiras hasta Sober, que era a meta, era costa abaixo. E, bueno, pois xa temos salvado o día. E quere dicir que tardaron moito, Cadeiras queda máis ou menos na mitad, non? Pois tardaron casi o doble desde Cadeiras a Sober que desde Doade a Cadeiras. Todos pensábamos que había pasado algo, chamando ao lado, chamando ao outro, pero non pasaba nada. Cando chegaron, eu preguntei a Luz, e eu, como tardaste tanto para baixo? Para arriba damos pedal, paramos de pedalear, paramos a bicicleta, pero para baixo, a que non pedaleemos, sigue correndo. Colleron máis medo para baixo que para arriba. Para baixo que para arriba. E iso foi unha das primeiras sorpresas que nos dieron. E tamén teño que dicir que a nivel dos concellos por onde pasamos en Galicia, empeza en Baño de Molgas, todo aproveitamento en torno rural, todo, e xa levamos bastante tempo. Guitiriz é a segunda vez que facemos, Santiago son as 5 veces que as fixemos, e Villagarcía tamén son as 5 veces que já fixemos. Pero pasemos por onde pasemos, o proxecto especial Limpis nos concellos de distintos signos políticos, pois sempre nos acollen con os brazos abertos. Eso é algo que queremos agradecer a todo o estamento político da nosa comunidade. E nada máis, dicirvos que a mellor información que vos podemos dar é cabexades, e se podedes cabexades, veredes o espírito de superación. Antes dicía, vou non intentar, María José dicía, vou non intentar, ese é o lema de Especial Limpis, quero ganar, pero se non o consigo, deixarme ser valente no intento. Entonces, ela vai ser valente no intento, pero non vai ganar. Así que a todos, moitas gracias. Moi ben. Moitas gracias. Bueno, gracias a todos y esperemos que salga un día bonito para que pueda ser especial. Y aquí estaremos esperando a todo el colectivo en la Plaza Logradero. Yo sí puedo, me acercaré a veros por el recorrido y si consigo la bicicleta, bueno. Si nos gustaría mucho. Sí. Muchas gracias. Sí, bueno, canta xente participa ou cantas asociacións, un pouco, para facernos unha idea? Son 90 ciclistas, non? Si, son 90 ciclistas. Eu podo dar, por exemplo, en Baño de Molgas hai 3 asociacións, que son 40 participantes, entre ciclistas, con discapacidade, inclusivos e organización. En Santiago, concretamente, son 38 participantes e tamén 2 asociacións e un club ciclista de personas con normalidade, non? En Guitiriz tamén son 2 asociacións e son 31 participantes. E en Villagarcía de Arosa, que é a máis grande, son 46 participantes. Pois xa saben máis que 90. Entonces xa son máis que 90 en total, non? Sí, sí, son 90, son máis, son 38, 78, 100, casi 200, 100. E tamén participan 3 mismos, que Aspas, con eles, de Villagarcía e Prodeme. E son, bueno, son grupos, non son, antes o que facemos é, bueno, que non é unha carreira en sí, que se non é máis ben a ciclo turismo e tal, vanse participando porque hai distintos niveles, pero por motivos de sanitarios pues temos que ir en burbuja de asociación por asociación, e non podemos mezclar entre asociacións. O tramo máis complicado, crees que é máis complicado? O tramo máis complicado, eu penso que, visto lo visto, creo que vai ser Santiago, porque hai máis costa. É un tramo máis... Bueno, isto
Baño de Molgas tamén é complicado, pero o que pasa que é costa arriba, pero non ten tanta pendencia, non hai tanta pendencia pronunciada. Pero tamén é complicado porque hasta chegar ao santuario hai unha tirada grande, é costa, é todo para arriba, pero é máis livianeira, pero Santiago pasa igual que con Vigo, hai que andar. ¿En Santiago de dónde sale? Santiago sale de Fontiñas. Del Centro Sociocultural. Del Centro Sociocultural de Fontiñas. Que volva. Que chega ali outra vez. Sí, por chegar a Vixe. Acaba tamén ali, entón. Sí. É un circuito. En Guitiriz é máis aberto, en Baño de Molgas é máis aberto, e en Vila García, pois tamén é todo o litoral. Prácticamente. Xa a inscripción está pechada, non? Xa non se pode notar Non, moi a inscripción está pechada. Vale. Porque unha das cousas que levamos moi a rajatabla é o tema dos seguros e o tema das persoas dos voluntarios e todo máis. Nós sen seguro non aceptamos nada a nadie. E, polo tanto, temos que ter un plazo de tempo con anterioridade para poder gestionar todo tipo de seguro. De todas formas, tamén se fan PCRs, Sí. Esta semana, esta actividade, fan todo o mundo PCR para garantizar que non pasa un contagio. Así, empezar a terminar. Claro, incluso o mismo día, non? Faise. Sí, Antes de... Os que participan só un día faise con antígenos. Os que participan as 4 faise un PCR ao principio e PCR ao final. Porque hai un grupo de persoas que conviven durante, ainda que en Borusas, conviven durante estes 4 días de etapa. Marchan un mércoles e volven o domingo. Muy bien. Moi ben, pois moitas gracias. Gracias. Nos vemos.